No municipio de Samos atópase un dos territorios máis salvaxes e descoñecidos de Galicia, o Val do Lóuzara. Unha zona chea de inmensos bosques de árbores centenarios, regados pola multitude de fontes, cervenzas e arrolos de augas claras que flúen cara ao río Lóuzara. Un dos principais atractivos do Val é o lugar coñecido como a fervenza de Augadalte, rodeada de castiñeiros onde se precipita un regato desde aproximadamente unha altura de 30 metros. Este nace na coñecida como Fonte do Barro e discorre por un camiño moi curto ata a súa caída, onde se forma unha pequena poza de auga que suma aínda máis encanto ao lugar. O espírito do poeta Fiz Vergara Vilariño está presente en todo Santalla, o seu lugar de nacemento. Orixinais creacións artísticas de Primitivo Lareu, Álvaro de la Vega, Violeta Bernardo e Paco Pestana, entre outros, sitúanse nos camiños que os seus amigos proxectaron para brindarlle homenaxe e amosar as terras que cargaban de inspiración o autor.